Galdo, dende sempre, foi un núcleo rural. Xa desde a antigüedade os seus campos estaban cobertos de viñedos que posteriormente darían paso a outros cultivos, como os cereais, trigo, centeo e cebada, que acabarían completándose coa chegada do millo e as patacas. Outro dos piais onde se asentaba a economía dos seus veciños era a gandería, tanto vacas, cordeiros, cabritos, cabalos, porcos. Incluso a apicultura tivo relevancia. Isto fixo que chegasen a funcionar na parroquia dúas cooperativas de gando á vez. Tamén a artesanía do tear xeraba ingresos aos veciños de Galdo. Moitas das familias tecían auténticas obras de arte, como colchas, mandís, calcetins, etc., reciclando na maior parte das veces trapos vellos e inservibles para outros usos. O carácter emprendedor das súas xentes fai que xurda a necesidade de dar saída ao excedente de produción, tanto agrícola como gandeira. Por iso, a finales do século XVII, e como unha iniciativa veciñal, créase a Feira Franca de Galdo, carente inicialmente de calquera autorización e, por tanto, exenta de impostos fiscais. Esta Feira Franca deu lugar á feira anual do 8 de maio no lugar de Lodairo, precursora das maulas e motivo de múltiples disputas co veciño concello de Viveiro polo diferente trato fiscal dos seus mercados. Lembremos que nese período histórico, dende 1435 ata 1841, Galdo foi concello, independiente do de Viveiro. Finalmente, no ano 1721, o Real Consejo de Castilla legalizou, por real cédula, a celebración da que hoxe coñecemos como Feira das Maulas, que, por tanto, cumple en 2021 300 anos. Das Maulas de Galdo, unha feira de unha tradición histórica de máis de 300 anos, unha tradición que se mantivo gracias aos veciños e veciñas de Galdo, un punto de encontro de todos os veciños do concello de Viveiro, de toda a comarca da Mariña e incluso de toda a Galicia, non? É un punto de encontro onde se combina misa, música popular, o mercado ganadeiro e sobre todo o seu forte que é a carreira de cabalos. Creo que como concello de Viveiro, en este caso eu como alcaldesa, debemos de alabar, non? E darlle as gracias a todos os veciños que gracias a eles mantuveron viva esta tradición e creo que debemos de apoiala e facer posible que se continúe ao longo de todos estes anos. Son o Paco Eva Santa, son o presidente actual da Asociación de Veciños Camiño de Galdo. Celebrar unha feira tan importante como esta que data de hai 300 anos, eu creo que é unha cousa que hai que tratar de que non... de que siga, vamos a facer as maulas, como vimos facendo estes últimos anos, a pesar das dificultades que conleva facela en todos os aspectos. Queremos seguir facéndoa e que isto que vaya para arriba. Cada vez haxa millor, máis xente, máis ganado, porque tanto económico como social eu creo que é unha cousa boa para todos. Esta feira, antiguamente, era moi grande, había moita xente, porque desde o Pontigo a Cruz do Barreiro
había xente, non se collía. A carretera estaba de bote en bote. Vendíase de toda clase, vendíanse gatos, perros, de todo lá, fruta, de todo. Viñan panadeiros tamén. Ahora eso, claro, debido a tal, desapareceu todo. Pero ainda se sigue, a Feira das Maulas, ainda sigue tendo aquilo que é a Feira das Maulas. E ese día, se hai suerte, está un bon día, ainda sigue vindo xente, dunha xente que ven para ver, e outra que, ao mellor, unha persona que está fora, pois ven para a festa, ver a familia, ver os conocidos, ver toda esa cousa. Entonces é unha feira que sigue aínda habendo xente. Pero, de todas formas, o que non debemos de facer é deixala desaparecer. Dentro de outros 300 anos, espero que siga habendo esta feira. As Mábolas son unha feira de todo o ano, feira anual, que se fai o segundo domingo de maio. Pois as máulas é calquer tipo de produto que ten un defecto, tanto señan animales como aperos de labranza ou roupa ou algo deso, entón que se vendían nunha feira que lle chaman precisamente as máulas. Gústame moito que haxa cousas na parroquia, calquer tipo de evento, seña Semana Santa, señan festas, seña asociación de veciños, seña fútbol. É bon que unha parroquia esteña participativa en calquer tipo de eventos. E no das máulas, pois, é unha cousa de tradición, e como eu vivo mesmo non que é feira, pois gústame moito que houbera sempre máulas pola unión da xente e que se falan os veciños entre sí, que se ven naquele acontecimiento. Pois porque xente que lle gusta moito, que haxa troula, que haxa, estar ali no medio do ganado e todo eso, e, bueno, pois, que haxa boas orquestas, tamén lles gusta a xente, pasar ali un rato, verse xente que ao mellor xa fai anos que non se ven e tal, entonces encántalles, pois, volver a verse.
Non desprecio a ningún dos que estuven con eles, porque, o sea, eu tampouco non estou nunha comisión que non esteña a gusto. E participo con calquera que me pida axuda. Participo no que haxa que participar, e levo estado en moitas cousas. Pero estuve moi a gusto con Luís da panadería, que realmente Luís era dicirlle: Luís, vamos ás 7 da tarde, quedamos e vamos. Era arrancar, traballar moi dinámicamente, moi rápido, moi tal, e despois, olha, pues descansamos. O compañeiro, vou elegir 3. Eladio, Blanco, que xa morreu o home, Toñito de Moreiras, e máis Ramón de Bernardo. Foron os mellores compañeros que tuve eu. Pois, máis ou menos, haberá sobre uns 20 anos, máis ou menos. Levo moitos anos participando no tema de organización de eventos e de cousas, pero cando empecé no das maulas, seguramente que a mellor ainda non entería a maioría da edad, a mellor con 16 ou 17 anos. Pero acórdeme dunha cousa moi especial de cando estuve na Mili, que vin de permiso e non había maulas. Entonces estábamos no bar Cantábrico de Enrique do Cantábrico e non había quen fixar as maulas. Era un sábado e sin maulas. Entonces pegamos ali con Mario da Variedades, da Orquesta de Variedades, que iba a cantar a misa a Fátima a Bravo. Contratamos ali a Mario e un señor que se chamaba do Cobo, que era procurador, creo, foinos a Lugo que había que sacar o permiso para facer a festa diante do gobernador civil naquela época. E foinos pola tarde a Lugo exclusivamente a sacarnos o permiso, traer o permiso para poder facer a festa. Contratamos ali a Variedades e fixémola dun día para outro. Empecé polo menos 5 anos. Pois sí, recordo que a primeira que fixen foi no 72. Contratamos a Variedades no campo do fútbol por 9.500 pesetas. Pois trouxéramos nunha ocasión, trouxéramos os Key, porque eu que repito outra vez, a xente gustalles as boas orquestas. Entonces, bueno, pois hai que implicarse, hai que colaborar entre todo o que é a comisión, e, bueno, xuntar o que máis se poida, claro, para traelas, porque, bueno, as orquestas, pois, unha orquesta que seña buena, pois, claro, encarece bastante. Dentro do que é as aportacións dos veciños ou de negocios, levas moitas desilusións así como levas satisfaccións. Porque, claro, hai a persona que realmente pois non participa da festa, ou seja, non ven á festa e che aporta unha cantidad ou que pode, que eu penso que hai moitos casos que ao mellor máis do que deberá darche, do que contas tú que che deberá dar. E hai outros que che dicen, bueno, xa che dou, ou xa te vexo na festa, ou xa che dou despois da festa, que me é igual, deixame para facer primeiro algo para darche, e despois olvídase e pásache. Eso pasounos, como a min, saben outras comisións, que nos pasou moitas veces, tanto na Nuestra Señora como nas maulas. Últimamente, pois xa como non se pide nada, porque desde o 2002 que empezou a Asociación de Veciños, conxuntamente no 2002 fixemos a directiva que estábamos facendo o equipo de fútbol para federarse, pois desde esa época pois xa non se pide no negocio ni nada, pero tamén querías que participaran un pouco, pois que compraran algunha rifa a xente, que participara no sorteo da poltra, porque eu penso que, aínda que non che dá nada á festa, pois é bonito que haxa algo, que se fale de Galdo. En Galdo tuvemos un equipo de fútbol que participamos, empezamos na terceira regional, pasamos á segunda, e houve un ano que casi chegamos a estar na primeira, quedamos nos primeiros puestos, que a min, concretamente, que eu era o vicepresidente, gustábame moito que estar aí, pero realmente os gastos son moi elevados para estar nunha primeira, porque os desplazamientos e todo eso conleva moito gasto. Aínda con todo eso, chegamos a unha segunda cun campo de fútbol que é a admiración de moitos equipos que son ayuntamientos de por aí, e, bueno, pois, luchamos moito. Que hai que facer nunha organización, calquera organización, comisións de festas, directiva dun equipo de fútbol, directiva dunha asociación de veciños, calquer cousa que seña, traballar, moito traballo, moito compromiso. O sea, a xente ten que implicarse, é poñerse, porque
querer é poder, e é verdade. Nunha ocasión, pois, habíanos regalado, sí, nunha ocasión habíanos regalado, e de feito, podo nombralo porque foi Pancho, pois habíanos dado un obsequio para que o sorteáramos nas maulas. Unha señora que chaman as de Montero deron 1000 pesetas para as maulas e contestoume que iban nos dar para a festa, pero que non tiña que fazer era os taberneiros da feira, que era a festa deles onde levaban a ganancia, non nos outros. Hombre, aquí viñeron moitas orquestas, acórdame a un ano cos duendes, fixéramos a festa aquí embaixo onde nos chamaba a Feira das Bestas, que efectivamente preparáramos o local, que Paulino, Construccións Paulino, que en paz descanse, fixéranos o favor de pasarnos o rulo, pero viñera unha tormenta de auga enorme. Eu aquel ano cambiara a roupa, me parece que cambiara 7 camisas. Ou seña, mollaba unha e outra, chovendo e vento e o demo. Pero, sin embargo, pois fixose a festa e tal. Viñeran os Key, sendo eu tamén da comisión, duendes, dominantes, píndaros, variedades. Bueno, viñeran colores, tamén estuvera, os senadores tamén estuveran moi ben, os senadores un ano, porque tocaran e despois incluso un deles que tocaba unha gaita fixeran pasacalles por aí pola tarde, pola calle para arriba e para baixo. Pois traduxemos moitas orquestas, pero nas maulas o que máis gustou foron os queijos da Coruña. Vivíamos ben, traballando, porque tiñamos a taberna e tiñamos moito que traballar, porque servíamos comidas e viña a xente, que había moita xente e disfrutábamos moito. Pois esperando moito por elas, hombre, que era unha riqueza a feira que había, porque había muchísima xente. Nas maulas, pois, tiñamos un negocio de bebidas ali e facían tamén callos, era o que se vendía. Pois éramos pobres porque éramos moitos e meus pais ainda poñían unha taberna pequena ali ao pé do Fialato. Apenas se vivían, por exemplo. Vivía eu porque iba, por exemplo, a Eladio, iba lle botar unha mão a despachar na taberna, porque Eladio era unha persona moi adelantada nos seus tempos. E despois moi caritativa comigo, porque eu se iba non lle cobraba nada porque bastante mo pagaba con viaxes e con outras cousas, con atencións. Axudáballe eu, o Picolino, a filla do Picolino e máis xente. Tanto é así que o día da Feira de Maio sacaba pola tarde para fora un televisor, porque foi dos primeiros que tuvo televisión nesta zona, e sacaba para un estante que puñía encima da porta do lado de riba, onde puñía cantidad de mesas que logo chegaban á Casa de Río. Íbamos á feira sempre, porque viñan á feira a Galdo, as maulas, polo menos as maulas viñan de Bravos, de Ourol, de un lado e do outro. Entón a feira para nosotros era unha festa. As maulas da miña niñez a hoxe podería te dicir que desde o ano que recordo eu, así máis importante, do 34 ata hoxe, que é onde máis recordo, pois cambiaron moito, porque naqueles tempos viñan maragatos, viñan tratantes de moitos sitios, de gado, de bestas, de todo. E diríache máis que recordo eu que nun momento que viñera unha raza de ovellas marinas que lles chamaban, e viñan aquí tratantes de Asturias e de moitos sitios e vendíase moito. E vacas igual. As vacas, por exemplo, viñan tratantes de Couzadoira, de Ortigueira, que traían unhas vacas de lá que lles chamaban galludas, e viñan outros da parte de Ferreira e do Valadouro, que as traían de Asturias e aquí vendían, cambiaban máis ben, uns levaban as Asturias para lá, os de Ferreira levaban as galludas para Ferreira. Había de todo.
Había vacas, había cerdos, houve de todo. Íbamos á Feira das Maulas vender cousas. Eu acórdome de moi pequeniño a ir vender cas pequeniños ao pouco de nacer, e había outros por ali ao lado que iban vender gatos. Había moita xente que levaban lana das ovellas envolta así en rulos para vender ali, e vendíase moitas cousas. E normalmente sempre comprábamos pitos, alguna galiña, conexos, algo sempre compraba. Vender, nunca vendemos nada. Me recordo tamén que cando eu era nena, o miúdo tiña 10 anos, mamá levaba os ovos á empresa montaña, aí á feira que viña a recoller. E había moitas persoas por aquí, por alrededor, que compraban para ir lá e xa llos iban levar tamén á empresa montaña á feira. Tamén me acordo que despois da misa, máis ben, era cando a xente daqui dos alrededores de arriba íbanse para as casas e íbase vender a fruta e levaban para as súas casas aquí para as montañas que non tiñan. Teño levado años que ainda meu pai me dicía: se che dá daqui para diante son para ti. E recórdome unha vez que tiña un año e unha aña e dixo o meu pai: se che dá 1000 pesetas o que pase para ti. E resulta que cheguei ali e pedín 1100. E veu un matrimonio de Chavín, concretamente, e daba-me 1000. Pero despois compraba a aña sola. Dixo, bueno, pois a aña sola vale 600 pesetas. Pero non chegou de acordo. E tal, e nesto veu un tratante. Dixo, a ver, rapaz, canto queres polos años? 1100 pesetas. Ai, douche 1050. Dixo, bueno, xa vai a cousa ben. Pero nesto matrimonio veu por ali arriba. Eu teria 14 anos ou así. Veu por ali arriba. E dixo, ai, nosotros estamos aquí. E dixen eu, ai, perdón usted, pero eu estaba tratando ahora con estes. Pero veume un home que en paz descanse, bueno, todos cantos ao van, que lle chamaban Pancho do Cuarto. E dixo, que moi claro, eu levantei así a vara, non me atribín, e dixo-me Pancho, baixa a vara. E eles arrancaron, e vendín os años en 1100 pesetas. Acordo as carreiras de cabalos desde da Casa de Ladio, antes eran pola carretera, desde da Casa de Ladio hasta arriba a pé de Ruba e despois acordo-as pola carretera por onde se vai hoxe para arriba, para a feira, hasta que agora últimamente as puñeron desde o pé de Ruba hasta o campo do fútbol. E daquelas carreiras, pois, eran moito máis bonitas que hoxe. Andaban os cabalos polo medio da xente e con todo. Saliendo ao pé da Casa de Ladio estaba a carretera sin asfaltar, coas pedras ao aire. Acórdome moito que os animales tropezaban. Dese tempo que eu conto isto, eu era pequeno. E vinha un rapaz montado nun burro, que tamén viñan burros atrás, correndo. E acórdome dun rapaz que viña no burro, e o burro animal meteu o pé nun furado da carretera, lo van todos. E levantouse e empezou a darlle patadas ao burro, e nos outros berrábamos porque non víamos a cousa ben. Jalei, home, jalei porque merecía eu. Non era de sopa boba. Hai que correr e hai que manter. Hai que cuidar os cabalos para ganar nas carreiras. Cada un fazia o que podía. Unha sola pequeniña, non tiña máis. Tiña máis espuelas, pero eu nas usaba. Había algúns que iban con 2 espuelas parecéndolles que corrían máis. E o cabalo corría menos. Canto máis o clavas, menos corre. E non houve ningún. O único que houve, cando estaba na vida militar, había un que se chamaba Silvide, de Xerdís, que aquel cando eu faltaba, chamábos a todos. Silvide de Xerdís. Pero chegou, eu entrenei o cabalo desconfiando daquela égua
que correra tanto, como dicía a xente. E chegou algo, era unha criatura, non valía para nada. Quen corría o cabalo que había aquí, que botou 24 anos, existeu aquí 24 anos, pois era o dueño, que era un tío meu, un irmão de miña mãe. Pero logo despois, ese cabalo, facéndolle un pouquiño máis dándolle máis un pouco de nombre, era ben feito, era bonito, era moi nombrado como semental. E daquela que tiña un bon cabalo é como o que ten hoxe, que vive no campo e ten un helicóptero, porque un coche hoxe en día xa non se dá importancia. Carreras non participaba, que eu tiña un pouco de respeto aos cabalos e tal. Agora no fútbol sí, no fútbol teño participado algunha vez. Nos partidos de fútbol sempre, cando estaba sempre na casa, cando non estuve na mili. Participar non, pero ir a elas sí, Ibas todas, porque me gustaba moito. Ahora, principalmente era o fútbol, porque tamén aquí viño o Viveiro igual, E o gado teñe ganado o Viveiro. Naqueles tempos que andaba na música, e fun ali, actuamos no Conjunto Sport, que anduve no Conjunto Sport, e despois no Conjunto Oriente. E daquela facía o baile abaixo, ao lado do salón, por ali nos puñían o palco, porque ao lado da capilla había mulleres vendendo, que vendían caramelos, galletas e roscas por ali. Entre elas estaba a Peca, Regina da Peca, que despois foi miña sogra. Muitos que nunca comeron na nosa casa, sei que había unha esa normalmente, que se iba a comer ás casas, como eu ando cantando no Conjunto Oriente, íbamos ao Nacional de Ortigueira por lo todo, por algo sí que comíamos nas casas, e deso recórdome perfectamente. En moitos sitios, as comisións, para forrar algún carto, pois mandábamos comer ás casas dos veciños e íbamos. E algunhas veces dormir tamén. Cando fun máis maiores, tiñame quedado algunha vez pouco. Hoy viñan en riba, viñan as de Galdo en riba a Cabanas, que había na festa no Salón de Cabanas, viñan á festa. Todo o mundo busca. As maulas gustame máis, pero non obstante te reconozco que a festa do patrón é o San Pantaleón. Ai, pois mira, gustame moito as maulas, pero a Nostra Señora muchísimo, porque además hai a rifa da rosca, ca fava, que é maravilloso, eso, Eso non se debe perder, porque é moi bonito. Bueno, mira, gustaba máis a Nuestra Señora, que me gustaban as maulas. Non sei se era porque tamén tiña máis celebración na casa, pero con moita variación. Eu quería a Nuestra Señora que tamén era máis personal. As maulas había moita chea, non me facía moita gracia, facía moita máis gracia a Nuestra Señora. E a Nuestra Señora eran 2 días, xa preparabas para aqueles 2 días, tiñas alguén na casa, había os invitados e tal, gustaba moito máis a Nuestra Señora. Ai non, a que máis me gustei a Nuestra Señora porque vamos botar a rosca. E botamos despois sortíanas que sacan a fava negra. Pois da parroquia, en realidad, volvendo ao de antes, as maulas, porque había cousas raras que nas vías e viñanse vender aquí. Bueno, Nuestra Señora xa é máis daqui, de entre nosotros. Tamén é unha festa moi bonita. E tamén había, que tamén estaba moi ben, que rifabas unha rosca, dabas unha peseta ou un peso, e cubríanche unhas etiquetas, despois botábanse nun saco, e botábanse favas, e botábanlle unha negra, no medio de moitas. E cando salía a negra, pois tocaba a rosca, que era moi bonita a rosca, era feita cos ovos pedidos pola parroquia. Ai, non sei se durará moito, porque todo se vai acabando, e esa ao mellor tamén, pero é unha pena, que había que mirar por ela. Nós tenhos contados porque agora os produtos do campo casi desapareceron, porque as terras non se traballan
o gado non hai, desapareceu. Como feira, si, non hai cousa nela. Pero se a van celebrando como festa anual, eu creo que non. Se fora festa anual, ainda moita xente ven traer os nenos para que vexan os cabalos, pero despois de cabalos non sei se que máis cousa é, moi pouca cousa, verdade? Eu penso que sí, porque non hai nada, non hai gado, non se traballa nada, todo está a campo, e pensas que vai ser así seguir a feira. Cando chegan as maulas, chegan outras festas, bótase moito de moita xente, tanto que señan máis cercanos a ti como xente de fora do teu entorno, ou seña de veciños ou eso. Claro que realmente as festas teñen que seguir, a vida é así, a vida é como andar en bicicleta. Me dixo a mí un rapaz conocido de moita xente, díxome, mira, a vida é como andar en bicicleta, tan pronto te montas, tens que pedalear, se non caes. E é verdade. O sea, a vida dache paus, pero hai que seguir. Oito, agora estou sola, non teño naide, mas que os fillos cada un na súa casa. De chegan as maulas, eu si, boto de menos un amigo, moi amigo, que ainda nunha ocasión fixamos nosotros tamén a festa a Xusto de Serra. Sí, por suposto. En primeiro lugar, pois voto a meu pai, voto a meu irmão, voto a algún veciño tamén, moito en falta. Moitas, persoas maiores que me fixeron moito rir, fixeronme, que naqueles tempos era moito, por exemplo, que che daban unha chocolatina, ese día traían xa guardada, e dicían, toma a chocolatina que che trago todos os anos, e tal. E si, a verdad que boto moita xente de menos. En esos momentos, pois, a verdad, son momentos delicados para min. Agora que hai votar. Agora, os da miña edad van todos aló. Logo non queda nadie. E eu non tomo ni unha pastilla, nada máis que copas de guinda. Copas de guinda, hombre. Había rei. Rei me cache sentado. O meu compañeiro rei. El día que yo me muera, ¿sabes cómo decía? El día que yo me muera no habrá otro entierro en gado. Las mujeres llorarán. Adiós, meu Jesuciño, placer como el tuyo ninguno. Anda yo. Unha feira que fixo Claudio a festa, pois chegou a Guardia Civil, non querían que pararan a festa cedo, porque querían parar cedo. Entonces veu Claudio xunto de min, Paca, e queres que facíame falta que lle fixeras a cena á Guardia Civil para que non se foran. E Claudio, non teño que facer, lles que lles vou facer. Antes conexos? Teño. E pois mata un. E pois mata un conexo. E matei un conexo e fixenlles a cena. Viñan unha parexa e máis unha señora con eles. Entón, fixenlles a cena, puxenlles a fonte, comeron, e atrás puxenlles un queixo, e comeron, e despois deron as gracias, que saliron moi contentos saliron. Moitas veces me deron as gracias. Vou contar unha anécdota. Isto teríamos o mellor 13 anos, da Feira de Maio, e viñan moitos tendereteiros, e viñan os chismes de probar a forza. E aquí había un home que era moi forte. E dixémoslle un amigo meu, un tal Choni, dixémoslle, oye, por que non tira usted aquelo? Que era unha especie de puñanlle un petardo na punta. E tiña no posto que é ao pé da ponte da feira, polo lado de baixo mismo. E vai e deu-lle un puxón, tirou tendereta todo no río. Que era mesmo ainda vivía, estou falando que ainda vivía unha familia onde está hoxe a panadería que lle chamaban o Naranxo. Pois unha vez comprei unha vaca que o compramos de miña mãe e miña tía e eu. E compramos a un señor a vaca, pois
non era lá moi cara, pero era moi bonita. E estaba para parir. E claro, a nosotros gustábanos, pero o señor sabía que tiña un furado na barriga e andaba sempre con ela polo chao. A nosotros, para poder ver, recorría onde era chao. Entón non botaba para fora o bulto, senón botaba o bulto. Eu recordo unha anécdota no ano aproximadamente 65-66, máis ou menos, de ali habendo un trato embaixo na Feira das Bestas, que se facía embaixo a cada casa de Ladio, pois non sei por que discutiron, empezaron ali a cachabazo limpo que eu jamás na miña vida vintaba. Escapei dali como un cohete, porque salían, rompían hasta os cachavos polo aire. Aquilo foi descomunal, nunca tal vin. Unha moi gorda, gravades creer. Eu tiña un irmão e nas maulas, pois daquela había moitos cubanos e tal, e dixen, vamos pedir, a ver se juntamos algo, para tabaco, para fumarmos e tal. E fomos pedir, e puñámonos ali ao pé da casa, ao pé do limoeiro, e veio a miña irmá e botou-nos unha palangana de auga, e escapamos para o baixo, o irmão facía de cego, meu irmão Azaña, e eu pedía unha limonita, por favor, parte ciego, e ven un cubano destes, claro, e pediñe por algo, nos seus difuntos, nos era algo e tal, e botou 2 ou 3 monedas. Entonces, o cego sinteu caer, que lle pareceu que era máis que unha moneda, e abre os ollos e dice, canto che botaron? E o home ainda estaba ali, me cago en diola. Escapamos a correr como a centellas, e corría máis o cego que o criado. Unha vez xa viñan camións cargar, destes camións pequenos, de cargar poltros e bestas e tal, dos ganaderos. E subindo a un poltro, agarrábano polo rabo, uns por diante, outros por detrás, e por a corda e o demo. E vai o poltro, mandou unha patada para atrás, e a un señor de Cabanas levantoulle todo o que é a nariz para arriba, o señor, todo o pelexo da nariz, Dios, sangraba. Entón, eso, cando eres pícaro, cando eres novo, neno logo, chama a atención, dices, Dios, casi o matou e tal. Pero nada, segueu para diante, meteron o potro, o señor curaron e tal, e non pasou máis nada. Pois resulta que habíame regalado o meu abuelo uns pinos para unha gabardina. E resulta que fomos pinchar os pinos, meu pai me dixeu, quen te pinchou máis, que se quedou el con parte do que sobrou da gabardina. E quen se dice que nese tempo, ir cunha gabardina, pois non paba a pandereta, que non todos se tiñan. Cando chega a casa e vexo que me ten toda chea de basura dos cabalos, quedoume aquilo que dixen eu na feira de maio, non sei se volvería.